Bueno, primeiro que vamos a facer, efectivamente, dicer, primeiro, creo que é unha investigación oportuna, que además é caída neste momento. Falamos de que eses bidóns se tiraron cando, digamos, que a conciencia probablemente fose outra, completamente diferente, e, polo tanto, o Goberno de España, claro que lle preocupa. E o que estamos é esperando a que, en contacto permanente con eles, para que nos vayan informando, efectivamente, de cantos hai, de que tipo, e cal vai ser a solución que poida dárselle. Efectivamente, a partir dese momento, o propio Goberno pois tamén comunicará as comunidades autónomas afectadas e, dentro logo, dicer, vamos a intentar darle unha solución. Dito o cual, eu creo que neste momento que se trate, primeiro, localizados están, ou parece que están, e, en segundo lugar, ver exactamente, dicer, cal é o estado no que están, porque ese é fundamental. Trátase de vídeos que se tiraron fai moitos anos e, polo tanto, hai que ver. E terceiro, cales son as consecuencias. Por lo tanto, o Goberno está preparado e está preocupado e está pendiente xustamente do resultado dos seus informes. En canto se teñan, dende logo, con absoluta transparencia, como sempre, e con absoluta preocupación polo medio mariño. Como saben, é dicir, ante e antonte o propio organizouse en Vigo pois unha reunión do que son os países firmantes do tratado para a conservación do Océano Atlántico, na zona atlántica, e, polo tanto, eu creo que ali se puxo de referencia e se puxo manifesto a preocupación non só española, que tamén, sino a preocupación de todos os países que firman o convenio. Por lo tanto, eu creo que é fundamental para empezar a falar de futuro, temos que empezar a mirar ao mar e ver o futuro no propio mar.